unha rapaciña, Luisa, nos mandou un vídeo dicíndonos que quería non vir a Land Rover, que quería que fóramos nós a visitala. É encantadora, Luisa, xa veredes. Poñemos o vídeo de Luisa, por favor. Eu teño 101 anos, e ela foi xa máis. Non só viñas máis tamén. E estou no centro de Silleda, vídeme ver a min aquí. Porque o agora non do oído. E brincamos aquí os dous. 101 anos ten Luisa, 101 anos, e ela quería que fóramos ali, que fora eu ali a visitala, pero falamos con ela esta semana. Vai entrar neste plató con 101 anos Luisa ao ritmo de... Como una potra salvaje, el oleaje no pierde el sentido. No quiero riendas ni herrajes en los homenajes de todo un destino. Ya tengo 6 tatuajes debajo del traje por 7 motivos. Soy una potra salvaje que va de viaje a lo desconocido. Non me creo que teñas 101 anos. Eu? Sí. Non o teño. No? Ah, vale. Non. O sea que engañaches a... Teño 55. Vale. Vai sumando. Callo, palle. Vaite pa ali. Vaite po choque. Séntate aí no choque. Bueno, esta é a tele que nos gusta, é a tele que emociona. Aí veades entrada triunfal, noite espectacular de Luisa Mendoza, natural de Vila de Cruces, onta noite no Land Rover, Aí a tedes, Luisa cumpliu o pasado mes de setembro nada máis e nada menos que 101 anos de idade. Ela tiña clarísimo. O seu desexo era ir á televisión e non puido ter mellores anfitrións, Eva Iglesias, Roberto Vilar, Xosé Ramón Galloso, de verdade, sodes maravillosos porque vai a noite pasou Luisa Mendoza de 101 anos no Land Rover e nos con ela, Rocío? Home, claro, vimos ese momentazo na hora galega e dixemos, home, queremos coñecer a Luisa un pouquiño máis, non? Porque anda que non terá cousas que contar con 101 anos, así que chegámonos ata a residencia de Silleda, que é onde vive dende hai 3 anos, e contounos un montón de historias, mirade, porque Luisa ten 8 fillos, 4 homes e 4 mulleres, e o soño da súa vida era entrar nun plató de televisión, e conseguiu no onte, pero eso sí, foi enganada, porque a ela dixeronlle que se montaba nun autobús para ir a unha discoteca en Lalín. A ela xe lle pareceu raro, pero dixo, eu montei a fun, porque ela anímase a todo e acabou en Santiago e no plató do Land Rover. Así que mirade todo o que nos ten que contar esta Luisa nosa xa, Pois chegou xa o momento que estábamos todos agardando, que é o de coñecer mellor a esta estrela xa da televisión, a Luisa Mendoza de 101 anos. Que tal, Luisa? Moi ben, moi ben. Como viviu onte a fama? Meteron ao cuento cando salí daqui. Dixeron que íbamos á discoteca, a Lalín. Rendíamos o camiño, e se o demos. Pero moi lexo é hoxe Lalín, a Virgen querida. Claro que me tiña que render. Debe de ir a Lalín e fomos a Santiago. E ela entrando nun carriño de golf. ¡Amba! ¡Qué guapa vai aí! Como presume, O look de Luisa, que tal era para ir a tele onte? Ben? Ben, moi ben. Claro, sí, pasei moi ben, moi ben. Hoxe, por exemplo, dixeronlle algo da súa fama, porque claro, agora... Dixeron que estaba moi bonita. E falei con Rameo Galloso. E que falou? Que lle dixo Galloso? Non dixo nada, pero lle risa. Roberto, que tal? Tamén, gostoume moito. Vaite pa ali. O ver agora a súa compañeira aí en Land Rover, non lle quere preguntar algo aí do famoseo da televisión de Galicia? Que lle gustaría saber? Roberto Vilar, cantos fillos ten? E de Eva Iglesias quere saber algo? Se está casado solteira. E mire, xa un poquinho por coñecela mellor a vostede. Vostede creo que ten moitos fillos, non? 8. 8 fillos. E creo que son xusto 4 homes e 4 mulleres. E mire, como se fai para ter esa exactitude a hora de ter fillos e xusto ter 4 homes e 4 mulleres? Hai algún segredo? Fixo Noso Señor. Noso Señor non. O home que Noso Señor non o fai. Vostede, tal e como me ve,
que me diría para chegar aos 101 anos? Hai que subir acima do tellado. E dormir de noite no tellado. Dormir no tellado? Somos acima do tellado, e deitas-te así de lado. Sí. Cando do lado, cando do outro, para poñerse dura por un lado e por outro. E así é dura, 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 como un ferro. Eu así fixe. Pois nada, Luísa, temos que despedila xa. Xa viremos entrevistala cando vai a outro programa da Televisión de Galicia. Ala, Pa os galegos, pa hora galega. ala. Que vai ben a que sea a suerte.